2015-2016. Quizás vos preguntedes porque estamos todos vedes que a temática máis ou menos parecida. Explicaros que este curso decidimos traballar o tema do cómic. A veces é un tema un pouco descoñecido, por lo tanto, aproveitamos para traballar todas as actividades infantes do colexio ao redor do cómic. Daí que as profesoras e profesores estén disfrazados de superheroínas ou de Zipizape ou de Falbalá, falta o meu Abelix e o meu Asterix, que son profesores de secundaria e ahora mismo están dando clase. Os presentadores deste festival vai ser o alumnado de sexto. Empezamos con Cristina e Nerea, que van a presentar a infantil. Un aplauso para eles. Boa tarde, boa mañá, ora veñen os infantil. Eles sí que me gustan. Sí, son dos mellores. A mí encantan as súas cancións, mas non sei o que van facer. Pois van facer un baile titulado Eres en Acción. Ai, sí, pero non é un baile, é unha obra. É un baile. Unha obra. Bueno, sexa o que sexa. Un forte aplauso. Seremos, muy fuerte yo soy. Grandes pasos, una héroe de acción, tú y yo seremos. Valientes seré. Con honores saltar y bajar, también volar. Vuelas harás. 1, 2, 3, en acción héroes seremos. Eu só preciso. E logo? Non me lembro do que teño que decir. Eu sí. Sabedes cal é o seu número? Eu non. Veñen os de primeiro facendo Popeye e Marino de Popeye e Olivia. Un forte aplauso.
canción? Eu acórdome, van bailar a canción titulada Real y Río. Debe de molar, vexámoslo. Un forte aplauso. Os nenos de terceiro B son moi espabilados, por iso o mestre Chus tenos sempre vixiados. A profe Puri éche moi lista, pois de inglés é especialista. No colexio de Cabana hai mestres a montón. A miña que máis me gusta é a mestra Ixón. Os nenos de terceiro, que tremendos hai Xesús, canto teñen que traballar as súas titoras Tiria Chus. Elas din que hai que estudar, teñen que ter moita paciencia, porque aos nenos non nos gustan nin as linguas nin as ciencias. Algúns nenos de terceiro B corren como un foguete, por esa profe Paula ponles un sobresaliente. O profe Xosé Ramón a nos mólanos mogollón, só que a veces nos parece un chisquiño mantón. Os nenos no comedor están sempre moi calados. Non entendo por que Juan os ten sempre castigados. Ca profe Tini cantamos canción internacional, afinamos poucas notas, mais a nós tanos igual. Miña profe Paula mola mogollón, sácanos da aula para correr unha maratón. Agora está decanados, prestade moita atención, que para todos os presentes imos interpretar unha canción.
lle toca agora? Eso, adivía. Creo que lle toca os de cuarto. Ah, sí, é que van facer? Creo que van facer un baile de Superman. Que Superman? Superman, chorizo con man. No, o de sube la mano por rico. Un fuerte aplauso. de quinto. Ai, sí. É que irán tocar ahora. Van tocar barbas. Un forte aplauso.
forte aplauso. Un forte aplauso. Non, aínda non. Non sabes ainda que vai. Pois cóntamo. Somos nós representando unhas escenas baseadas no cómic 13 Rueda Perfecto. Que é ese cómic? É un cómic de Francisco Ibáñez. É algo antigo. Entón... Sí, ahora sí que podes. Un forte aplauso para nós. Pois, unha canción que nos anime o día. Como, por exemplo, que? A de aquí non hai quen viva. E non me digas que imos facer nós, porque senón... Pois esta era o que che iba a decir. Un forte aplauso para nós. Aquí no hay quien viva, aquí no. Todos los días son así, no podía imaginarlo cuando vine aquí. Solo buscaba algo de paz. El tiempo cada día en medio de un huracán. Aquí no hay quien viva, aquí no. Aquí no. Aquí no hay quien viva, aquí no, no.